Ola, no seguinte vídeo imos a comezar o tema 11, o penúltimo da materia, que é o que trata sobre a ditadura franquista. É un bloque moi concreto deste período da historia de España que vai dende 1939, ao final da Guerra Civil, ata 1975. Como vedes, está estruturado neses 5 apartados. O que imos ver nesta sesión é o apartado 1, a introdución, e o apartado 2, as características e a institucionalización do réxime. Antes de nada, imos facer un breve resumo do que foi a Guerra Civil, vale? Como vimos no bloque anterior, a Guerra Civil iniciouse coa sublevación en 1936 e pouco a pouco foi evolucionando a favor das tropas sublevadas ou das tropas franquistas. Xa a finais do de 1938, estas tropas toman Barcelona e toda Cataluña, o que xa mostra que a guerra está recaendo no seu bando. En febreiro do 39, Francia e Inglaterra, ante esta situación, xa recoñecen oficialmente o goberno de Franco, vale? Pasaría a ser o goberno lexítimo para estas potencias. E xa en marzo do 39, as tropas, con Franco á cabeza, entran en Madrid. Que fai o resto de poboación republicana ou de ideas cercanas á República? Pois intentan fuxir de España, tanto primeiro cando se toma Cataluña a través do porto de Barcelona, cando unha vez que se toman Madrid, baixan ata Alicante e intentan saír por esta vía cara ao exilio. Moitas delas marchan, se consígueno. Xa por último, o 1 de abril do 39, Franco asina o derradeiro parte de guerra, polo que se considera que a Guerra Civil está rematada, vale? Dende este momento, dende o 39, consideramos os historiadores que comeza o franquismo en sí. O saldo da guerra, como en calquera guerra, foi moi negativo, no caso español en todos os niveis. Falando en número de vidas, houbo moitísimos mortos, non se sabe o número aproximado, pero mínimo 600.000 persoas perderon a súa vida e ademais houbo un número moi elevado de feridos e de mutilados. No que se refire aos danos materiais, houbo danos tamén moi cuantiosos, houbo moitísimas destruccións de poboacións, sobre todo das zonas urbanas e das zonas industriais, porque se recordades, eran as zonas que apoiaran ou que se mantiveran fieis á República. Entón, foron as zonas máis dañadas e as zonas que eran máis importantes para a economía do país, vale? Tamén a nivel económico, a produción baixou moitísimo, chegáronse a cadar os niveis de anteriores xa ao século XIX, vale? Se recordades, a través da Revolución Industrial Española, que fora tardía, a finais do XIX, comezar a ver un desenvolvemento económico máis ou menos importante en España, que agora, despois da guerra, paralízase e vaise tardar bastantes décadas en recuperar estes niveis anteriores da guerra, vale? Veremos nos seguintes apartados como o problema económico foi moi grave. O saldo da guerra neste aspecto foi dramático. Como dicía antes tamén, houbo moitísimos españois que tiveron que exiliarse, que tiveronse que marchar fora do seu país e outra das consecuencias na que nos imos centrar neste tema é que a nivel político instaurase un réxime dictatorial, vale? Que vai durar case 40 anos e que vai botar abaixo, por dicir así, toda a evolución positiva que se consiguera a nivel político dende o liberalismo. Entón, o primeiro apartado en sí que vos centra o tema e que se corresponde coa primeira composición que tedes que facer, a 19, trata sobre cales son as características do franquismo e como consiguen institucionalizar un réxime, vale? Un réxime dictatorial que vai conseguir manterse en pé xa, como acabamos de decir, case 40 anos. Entón, unha vez que remata a guerra, o réxime dictatorial de Franco vaise consolidando e todos os avances democráticos que se foran facendo
sobre todo na República, pois véñense abaixo, vale? Nestes case 40 anos de existencia do franquismo, imos ver como se mantén case sen ningún cambio como un réxime dictatorial moi duro, unha ditadura militar encabezada por Franco, un réxime super conservador que para manterse no poder asume a represión de todos os seus opositores dunha forma por épocas extremadamente violenta e tamén, como calquera réxime dictatorial, baséase en eliminar tanto os dereitos como as liberdades dos cidadáns. A vitoria dos militares sublevados na Guerra Civil significou, entón, como dicía, que se remata toda a experiencia democrática da Segunda República e instaurase este réxime dictatorial que se basea nos chamados ideais do 18 de xullo. Eses ideais son os tres que tedes aí resumidos. Por un lado, o Estado é un Estado forte e centralizado que busca, sobre todo, garantir a unidade de España e unha orde social e moral baseada tanto na doutrina da Iglesia como no ideario fascista de Falanxe, aquel partido fundado por Primo de Rivera, Xosé Antonio Primo de Rivera, que xa vimos que aparece na Segunda República, vale? Entón, a Iglesia o que favorece é a ideoloxía do réxime que será o que lle chamamos nacional catolicismo, tamén nacional sindicalismo, e ao mesmo tempo todo o ideario fascista vaise fundamentar no corporativismo, vale? En que se pode resumir este ideario, tanto da suma da Iglesia como do ideario fascista? Por un lado, que a familia é a base do réxime, pero unha familia tradicional, onde as mulleres están totalmente nunha posición de submisión. Eso verémolo un pouco despois. Por outro lado, é un réxime profundamente católico, onde a Iglesia vai ser un dos seus pilares. É un réxime no que predomina a propiedade privada, non se concibe outro tipo de experiencia que non sexa a propiedade privada. Recordade que xa dende o inicio da sublevación eles vían esta guerra como unha cruzada contra o comunismo, vale? Ademais, é un réxime baseado no centralismo, é dicir, queda fora del calquera experiencia nacionalista, vale? O Estado é un Estado fortemente centralista e tamén se basea no mantemento da orde. Para conseguir manter esta orde veremos como o que fan é recurrir á represión, vale? A maiores, para conseguir esta centralización, este Estado forte, establecese tanto un partido único como un sindicato único. O partido único xa é a FET das Xons, vale? A Falanxe Española, de aí a FE, máis os tradicionalistas, que o que fai Franco é unilos xunto ás Xons, que xa se uniran durante a Segunda República, vale? Esta é o único partido permitido, é o partido que se denomina do Movemento Nacional e é a única ideoloxía oficial durante a ditadura. A maiores respecto ao sindicato, fórmase o sindicato vertical, igual que no caso italiano do Estado fascista de Mussolini. Neste sindicato quedaban integrados os traballadores e os empresarios. Entón, así o que se buscaba era manter a orde, vale? Que o sindicato non fose nunca un foco de problemas. Por outra banda, todo o poder estaba concentrado en mans de Franco, vale? Era denominado como o caudillo e tiña na súa persoa tanto a xefatura do Estado, a presidencia do goberno, tamén era o xefe das Forzas Armadas, polo tanto tamén o xefe do Partido Único e ademais recaía nel todo o poder legislativo, vale? Fixadevos como tiña todos os poderes do Estado, vale? E levaba a cabo
este poder absoluto dunha forma represora, vale? Dunha forma que o que facía era suprimir os dereitos e liberdades, e sempre exaltando a figura de Franco, caudillo, igual que se facía no caso fascista tanto de Italia con Mussolini como de Hitler en Alemania, vale? Nas súas mans tiña todo o poder e, en palabras do propio réxime, só tiña que responder ante Deus e ante a historia. Por último, terceira gran característica do réxime, a defensa do que eles proclamaban a verdadeira tradición española, que estaba asociada ao esplendor de España imperial da época moderna, dos Austrias do século XVI e do século XVII, pero era un esplendor mitificado, vale? Entón, consideraban que ese fora o momento de maior esplendor español, o que había que regresar, e polo tanto todo posterior, sobre todo todas as influencias estranxeiras, fundamentalmente a partir do liberalismo, a masonería, o socialismo, o comunismo, eran todas influencias negativas contra as que había que loitar. A ditadura, dende o inicio, sabimos, dende o momento da sublevación, gozou de un gran apoio social, vale? Fundamentalmente logrou ter o apoio social de dúas vertentes, por un lado a Iglesia e por outro lado o exército, vale? Serían como as dúas columnas vertebrais de todo o réxime. A Iglesia, porque o réxime era conservador e católico, dicimos que promulgaba o nacionalcatolicismo, vale? Entón, xa dende o inicio, xa vimos coa sublevación, a Iglesia axúdalle o réxime a legitimarse, porque consigue, digamos que limpar a imaxe da guerra, a imaxe do réxime como unha dictadura. A cambio disto, a Iglesia recibe moitísimos privilexios, vale? Tamén unha serie de prerrogativas. Aí destacovos o Concordato de 1953. Recordade que na Segunda República suprimiran o Concordato de 1851, porque recordade que na Constitución do 31 considerábase que o Estado era un Estado laico. Agora, no réxime franquista, volven a asinar este acordo co Vaticano, no cal Franco conseguía poder ter o privilexio de presentación de bispos, vale? E tamén conseguía, como tedes aí na imaxe, o poder de entrar na Iglesia baixo palio, vale? Esos serían, digamos, os poderes que conseguía Franco nese concordato. A cambio, a Iglesia obtiña un montón de privilexios, que se potenciase dende o Estado o culto católico, tamén a capacidade legal de adquirir, posuir, administrar calquera tipo de bens, poder restituir, moi importante, aqueles bens que perderan nas pasadas desamortizacións, sobre todo que lograron a través deste concordato e recuperar moitos das propiedades perdidas dos mosteiros. Por outro lado, tamén consiguen establecer o dereito a establecer seminarios, escolas, é dicir, volven a entrar de pleno no sector educativo. Recordade que o perderan no bienio reformista. Tamén volve a ser competencia exclusiva da Iglesia o matrimonio. Claro, estamos falando dun réxime ultraconservador. Non se concibe para nada calquer tipo de avance, por dicirlo así, dun Estado laico. Entón, nin o divorcio, nin o matrimonio civil van estar permitidos. E tamén a Iglesia vai conseguir, a través dese concordato, ser os encargados de controlar toda a moral pública, vale? Entón, fixadevos como as prerrogativas que obtén son importantísimas, vale? Toda esta confluencia entre a Iglesia e o Estado, como vos citaba antes, dá lugar á ideoloxía que se coñece como nacional
catolicismo, vale? No franquismo defendíase que o catolicismo e a confesionalidade do Estado estaban unidas, vale? E estaban relacionadas co sometemento da vida política, social e cultural. Todo isto estaba baixo as directrices da Igrexa Católica. É dicir, a Igrexa conseguía intervir na vida pública, vale? Que considerábase que a fe católica era consubstancial ao ser español. Entón, polo tanto, calquera Estado español tiña que defender esta fe católica. A maiores tamén, esquecíame dicirvos que ese título de caudillo de España, Franco conseguiu que fose dito, o sea, que fose outorgado pola Igrexa, é dicir, que el era caudillo de España pola graza de Deus, vale? Entón observamos todo o poder que consigue a Igrexa durante esta dictadura. Como vos dicía ao inicio, tamén a segunda columna vertebral do réxime é o exército. O exército foi un instrumento de disuasión fronte a todos os enemigos do réxime e tamén conseguiu ter moita influencia no goberno, sobre todo nos primeiros gobernos, na primeira etapa franquista. A concepción que compartían todos os militares vencedores da Guerra Civil era que España era unha nación unitaria. Polo tanto, esta concepción reforzou esa característica que víamos antes de que España era un Estado centralista, no que non se concibía que houbese nin linguas nin culturas propias. Estamos falando sobre todo dos casos de Cataluña, Euskadi e Galicia. A maiores, o réxime tamén se sustentou noutras familias políticas, sobre todo, como tedes aí, os falanxistas, os monárquicos, os católicos e os tecnócratas, que eran un grupo de políticos que puxeron en marcha unha serie de reformas a partir dos anos 60, máis ou menos, e todos eran pertencentes ao Opus Dei, unha organización ultracatólica. Por outro lado, lóxicamente, a dictadura tivo unha forte oposición, vale? Esa forte oposición verémola con calma no apartado cuarto do tema, vale? Que fixo o réxime? Pois foi impulsar un ríxido control social e ideolóxico para intentar, por un lado, evitar a oposición e tamén loitar contra a que xa existía. Este ríxido control, sobre todo, estableceu no réxime a través da educación e da censura. A censura que chegou a todos os ámbitos, a prensa, o cine e a cultura. A educación, como sabimos, estaba en mans da Igrexa, entón era moi fácil controlar esa educación, vale? Porque a Igrexa o que ia facer era defender en todas as súas escolas o sistema franquista, vale? O réxime tamén utilizou os medios de comunicación, non só os censurou, senón que os manipulou ou os utilizou para conseguir exaltar a figura do caudillo e así conseguir convencer aos españois dos logros e dos beneficios que estaba tendo o réxime franquista. Era unha medida preventiva para evitar a oposición, convencer antes desto aos cidadáns. Para toda esta labor foron fundamentais diferentes organizacións. Póñovos aí por as dúas quizáis máis importantes. A Fronte de Xuventudes, que o que facía era adoctrinar as xeracións máis novas e, por outro lado, a sección feminina. A sección feminina o que facía fundamentalmente era, dentro desa visión de familia tradicional, potenciar o modelo feminino caracterizado pola pasividade política e pola nula participación pública. É dicir, a muller justificaban que o único que lle correspondía por natureza era dedicarse ao cuidado da casa e ao cuidado da familia, serían as súas actividades, é dicir, quedaba limitada a muller só
ao ámbito privado. O franquismo caracterizouse, ademais, por ter unha gran capacidade de adaptación. Vale? Esta capacidade de adaptación, por un lado, ao contexto internacional. Inicialmente, na primeira etapa da ditadura, atopouse, sobre todo despois da Segunda Guerra Mundial, nun contexto de illamento exterior. Vale? As potencias vencedoras da guerra, que conseguiran parar o fascismo de Italia e Alemanya, illaron totalmente a España. Se sabedes, nesa Segunda Guerra Mundial, Franco tivo unha posición ambigua, pero finalmente non lle devolveu a axuda obtida por Italia e por Alemanya para a Guerra Civil, é dicir, non se acabou posicionando con esas dúas potencias e España non entrou na guerra. Isto salvouna, por dicir así, salvou a dictadura, pero o que fixeron as potencias europeas foi illala. Pouco a pouco foise modificando esta situación internacional e, sobre todo, co inicio da Guerra Fría, máis ou menos a partir de 1947, a ditadura franquista foi progresivamente sendo aceptada nos organismos internacionais. Vale? Entón, legislativamente, a dictadura tamén foi promulgando unha serie de leis que imos ver agora para ir buscando tamén un lugar acorde co contexto internacional que se atopou en cada unha das súas fases. Tamén tivo que ir adaptándose ao contexto socioeconómico. Vale? Iso verémolo nos dous seguintes apartados do tema, como según foi cambiando a situación económica, a situación da sociedade, a dictadura foi pouco a pouco adaptándose para así conseguir manterse no tempo un período case de 40 anos. Vale? Para legitimarse durante todo este período, tivo que construir unha serie de leis fundamentais. Vale? Esas leis fundamentais serían unha especie de contexto constitucional. Serían unha serie de leis que non son unha constitución, por suposto, non están aprobadas por unhas cortes elegidas democráticamente, pero son unhas leis que lle permitiron crear unha base legislativa. Vale? E tamén moi importante, estas leis foron creadas nesa adaptación do réxime tendo en conta as necesidades políticas de cada momento. En todas estas leis, máis ben, acaban definindo o réxime como que se coñece como a democracia orgánica. Moi importante este concepto, un concepto propio do franquismo. Vale? Os partidarios do réxime franquista consideraban que neste modelo político de democracia orgánica é onde estaba a verdadeira representación da sociedade a través dos seus tres órganos naturais básicos. Eses tres órganos eran a familia, o municipio e o sindicato. Entón, considerábase que neste réxime, a través das súas leis fundamentais, a través do seu funcionamento, eses tres elementos básicos, familia, sindicatos e municipios, quedaban representados. Polo tanto, rexeitábase e incluso condenábase calquera outro tipo de democracia ou de réxime na que a representación política estivese baseada nos individuos e nos partidos políticos. É dicir, o que se estaba era rexeitando e condenando tanto aos sistemas liberais como aos sistemas democráticos. Vale? Entón, como vos dicía antes, vanse creando estas leis que van sendo a plasmación legal do réxime, pero que foi unha plasmación moi lenta, durou case 30 anos, fixádevos. A primeira das leis fundamentais aprobase no 38, aínda a piques de rematar a guerra, e a última no 67. Vale? Tedes que saber cales son estas 7 leis fundamentais e brevemente de que trata cada unha. O Foro do Traballo regulamentaba o mundo laboral e si que é unha lei xa polo seu nome de características puramente fascistas, vale? É moi parecida ou toma características de Mussolini, do fascismo italiano. No 42 crease a Lei de Cortes, que crea unhas novas cortes orgánicas
pero cunha función totalmente consultiva, non son leis que teñan capacidade lexítima. No 1945 crease o Foro dos Españois. Estamos falando todavía de leis auspiciadas por esas características máis fascistas do franquismo, porque son anteriores ao fin da Segunda Guerra Mundial, vale? Neste Foro dos Españois era unha carta outorgada na que o réxime establecía unha serie de dereitos e deberes que tiñan os españois. No 45 tamén faise a lei de referendo que permitía que a opinión pública puidese sancionar as leis que decidía o xefe do Estado, é dicir, cando o xefe do Estado Franco quixese, podería permitir que a opinión pública fixese un referéndum para sancionar algunha das leis que fose a aprobarse. Vos digo que foi unha lei moi pouco utilizada. Moi importante, no 47, a lei de sucesión. Nesta lei, España queda definida xa como un reino, vale? E, ao mesmo tempo, Franco ratificase como xefe do Estado, vale? É dicir, queda definido que España é un reino, pero todavía, mentres este a figura de Franco, o xefe do Estado non vai ser un rei, senón que vai ser o propio caudillo. No 58 apróbase a Lei de Principios do Movemento, que establece os principios que non se do réxime permanentes, a unidade de España, a condición de reino como católico, e que as tres unidades da vida social son a familia, o municipio e os sindicatos. E vos fixades un pouco esta Lei de Principios do Movemento, un resumo de todos os que eran os principios ideolóxicos, as características do réxime. E por último, na Lei Orgánica do Estado, xa en 1967, é unha lei que o que fai é unha síntese de todas as leis fundamentais anteriores, é como un resumo definitivo de todas estas 7 leis e tamén sirve como actualización, vale? E ata aquí chegaría o apartado das características e da institucionalización do réxime.